Celta! Despois da primeira vitoria do Celta na Europa League, o equipo volve xogar na casa coa esperanza de obter 3 puntos máis contra o Niza. E os seareiros do Celta móstranse confiados. Eu espero un partido que sexa complicado, pero espero sacar os 3 puntos, senón toda esta xente vai levar unha decepción. Hoxe gánese seguro, 100%. Confiaos. A ilusión pola competición, e isto nótase en Vigo, un ambiente á altura dun partido que quedará na memoria de todos os celestes, que Iago Aspas convértese con este no xogador con máis partidos da historia do club. Para min é o mellor xogador da historia do Celta. O mellor xogador do Celta na historia. É unha lenda, é o mellor, é meu pai. Xa vedes como está o ambiente aquí fora, pero Cristian, como se está vivindo aí dentro? Pois o ambiente aquí no Estadio Tania é incluso moito mellor, todo o mundo está animando de corazón e non é para menos, pois xa vai gañando o Celta e xa meteu gol o xogador con máis partidos na historia do club. Iago Aspas. Uns minutos máis tarde, no 16, empatou o Niza mediante gol de Cho e xa no 75 marcou Borja Iglesias para poñer o 2-1 definitivo no marcador. Segunda vitoria do Real Cruz Celta, segunda vitoria na Europa League, un partido moi disputado no que dominaron os celestes e que acabou cun resultado de 2-1 para o equipo local que se pon con 6 puntos na clasificación. E despois do partido, unha homenaxe a Iago Aspas cun espectáculo de drons incluído polos seus 534 partidos xogados.